Bueno, lembrade, que falábamos fai un ratiño con Manuel López e con Juan Crujeiras, 13 luces o 14 de setembro na cidade de Coruña, na finca Montesqueiro. Todos os que estedes interesados, entrade na página web 13 luces con Z, 13, e aí tedes toda a información. Agora nos toca retomar unha historia que comezábamos a pasada semana. Outra vez deixamos por un ratiño a nosa terra, unha terra maravillosa que temos sempre moitas cousas que contar, pero de vez en cando temos xente de aquí que nos conta cousas de acolá. Neste caso, voltamos outra vez a Botswana. Bueno, realmente primeiro voltamos a Ourense, onde está Conchi Zúñiga. Conchi, como estás? Hola, fenomenal. O día un pouco nubladiño, que sabes Ah, que eu son de calor e que me gustaría ter unhas temperaturas un poquinho máis elevadas, pero moi ben, eu estou de moi ben. maravilla, Conchi. Sí, Eu creo que se teño que te facer creo. viaxes, tiraría para facer viaxes da Gran Bretaña para arriba. Bueno, non sei se o comentamos, pero nesta viaxe pasei moito frío, Sí, sí, lembremos que a semana pasada nos recordabas que as noites e as mañás eran fresquiñas, dun xeito importante ademais de levar chaqueta, como decías No, ti, unha chaqueta sudadera. polar, poncho, gorro, guantes. Bueno, porque lembremos que nesta viaxe que fixeches, alá é inverno, non? Sí, sí, alá están en inverno, como recordamos un poquinho, que era os invernos son secos, fríos na mañá e as noites, e despois, bueno, unha temperatura de 24-25 grados durante o día. Pero as mañás son moi frías. E lembremos que, Levantándote ás 5 da mañá, claro, máis frías aínda. pero lembremos ademais que unha das particularidades que falábamos de Botswana a pasada semana era que os invernos eran fríos e secos e que, curiosamente, os veráns eran calurosos e húmidos, non? É húmido, sí, con moita chuvia. Bueno, como sempre nos pasa que nos liamos e nos enrollamos, claro, outro día nos deu tempo Pois, a dar poucos datos. Bueno, dimos datos importantes porque falamos de como organizar a viaxe, de como de que nos atopamos cando queremos viaxar, por exemplo, a un país como Botswana, de axencias interesantes como a que utilizou precisamente Conchi, que lle facilitaron moitísimo precisamente toda esa viaxe, non? Eso un pouco, falamos casi dos preparativos ou da previa da viaxe a Botswana, non? Bueno, sí, bueno, pois xa vos falei que non había voos directos, entonces, bueno, un pouco a aventura xa o solo feito de chegar, non? Despois o primeiro lugar onde estivemos foi nun lodge, non sei se existe unha traducción en galego a esa palabra, pero bueno, ali todas o que son os hotéis, digamos, son tipo campamento, son moi pequeniños, 8, 10 habitacións, vale? Con unha cantidade de persoal increíble. O primeiro, cando chegas ali, te reciben cantando, porque xa cando vas aos desplazamentos os fixemos, xa dixemos que fixemos en avionetas tipo Memorias de África. E entonces, antes de chegar, como 5 minutos antes de chegar ou así, sempre había, pois veías que collían como un intercomunicador, vale? Como que avisaban, non? Estamos chegando. Eu non entendía sexuana, que é o que falan ali, pero eu despois fume dando conta de que era estamos chegando. Entón xa inmediatamente te recibían con, bueno, pues con uns cánticos, unha bebida, bueno, unhas toalliñas, dependendo se era de día ou de noite, algo para, pues, para limpar ese pó do camiño que vas collendo. unha pregunta, Conchi, perdona. Nada, Me contabas, interrúmpeme sempre, por bueno, favor. me contabas que chegachedes a unha das grandes cidades ou cidades importantes de Botswana, de onde realmente se move casi todo o tema turístico, non? Como son as cidades de Botswana? Porque me estás falando un pouco dos aloxamentos que son todos como campamentos, non? Pero o que é a Sí. cidade, por exemplo, na que dende onde arrincachedes un pouco este percorrido, como son esas cidades? Vamos a ver, nós chegamos a Maún, que dali parte todo o que é a xente que fai os safaris pola delta do Okavango. Cidades,
Claro. Cidades con todas as comillas posibles, non? É todo moi extenso, pois ao mellor dun lugar a outro tes máis de 100 ou 200 metros, a zona do centro, pois onde está o aeroporto, as casas de cambio, algún que outro restaurante, algunha tiendiña pequena, pois son como un puebliño moi pequeno, pero depois dinche que teñen 50.000 habitantes, e dices, como? Como 50.000 habitantes, pero onde se meten, non? Non é a cidade, non hai apenas hai carreteras, o sea, a carretera en sí había unha, e todo o demais eran pistas. E non che podo dicir moito máis desa cidade, porque Porque bueno, estamos falando de que... a mediodía, Claro. bueno, toda a vida que é ali é moi tranquila, pois chegamos, vamos cambiar algo de diñeiro, recordade que chamábamos que eran pulas, vamos a cambiar algo de diñeiro, era todo como moi lento, moi tranquilo, todo con as máquinas, pois, de fai 30 ou 40 ou 50 anos, non? E se bebía moita tranquilidade. Pero, bueno, unha cidade como pensamos aquí, non. Claro, pero por eso por eso cho preguntaba, non? Porque seguramente que unha das primeiras cousas que nos impacta ao viaxar, por exemplo, un país como Botswana, precisamente é as grandes diferenzas visuais xa que atopamos, non? Nunha propia cidade, porque, bueno, esta non é seguramente das cidades máis importantes, pero é un núcleo importante, non? É unha das máis importantes. Pois mira. Está entre as 4 primeiras do país. O sea que sí que chama atención, porque, por exemplo, cando eu preguntaba polo tema de educación, pois teñen universidade en Gaborone, na capital, e despois teñen grandes cidades, unha esta, Maún, outra era, bueno, Saint Francis, recordo, agora mesmo, e aí tiñan pois, o que sería como un instituto, pois formación profesional. Tamén están traballando moito o tema da formación profesional. Pero, quero dicir, estaba dentro das 4 primeiras cidades do país en número de habitantes. Pois me parecía... E decía, como? Claro. No. Pero, bueno, me parece importante cando... Porque, claro, eu trato de poñerme... Trato de preguntar coa curiosidade daquel que todavía non visitou un país como ese, non? E das cousas diferentes que sempre nos van a impactar de entrada, non? Cando vimos pois dun país como España no que todo está moito máis avanzado, non? E cando viaxamos a África, pois evidentemente si é certo que notas que existe como un paso importante hacia o pasado, non? O desarrollo que teñen esos países non é tan grande, incluso nos países máis desarrollados dentro de África, solamente as grandes cidades teñen un pouco ese punto máis occidental, pero o resto solen ser moi parecido o que atopas aí, non? Pero eu, por exemplo, xa te digo, na capital non estiven, pero estando nesta cidade, que está entre as máis grandes do país, e tampouco notei, pois eso, non había grandes edificios, non había centros comerciales, non había, pois eso, o que estamos acostumados aquí nunha cidade de tipo medio, xa non digo de moitos habitantes, de tipo medio. Bueno, e pulas, gastaches moitas pulas ou como está o tema do cambio? Vou a ser moi sincera, non recordo ahora como estaba o tema do cambio. Cambiamos, me parece que 100 euros. 100 euros lo cambiamos en pulas. Non gastamos ninguna pula. Ninguna. Vale. Todas, ao final, o deixamos todo en propinas. Porque unha das características que tiña esta viaxe é que estaba todo incluído. Traslados, comidas, desayunos, bebidas, aperitivos, todo. E como todos os alojamentos onde estivemos estaban en medio de la nada, literalmente, vale, de la nada, pois non é dicir, pois eu aloxome aquí a 1 kilómetro teño un puebliño, como noutros países que nos pasaba, pois collías un taxi ou a 5 kilómetros, pois colles un taxi e vas hasta o pueblo. Non había nada. E máis, estaba totalmente prohibido cando se facía de noite sair da túa habitación. Vale. Bueno, e iso por unha razón de seguridade ou por qué?
Exactamente, era unha razón de seguridade. Non seguridade hacia a seguridade que nos pensamos aquí cando falamos de eso, unha seguridade a humanos, non? Non, era seguridade animal. No primeiro que chegamos, no primeiro sitio que estivemos, era, bueno, pues eso, tipo lodge, tipo tienda de campaña, con todas as comodidades que podes ter. Pois baño, cama con mosquitera, o sea, unha terraciña e tal. E dese recinto, cando se facía de noite, non podías pasar. Non entendías moi ben, porque dicía, eu non, por aquí non vexo nada. Pero sí, había dos camiños que poña así, como se cortase, e puña un paso de hipopótamos. Claro, eu despois empecé a observar, e a media tarde, que había un riño que pasaba por ali preto, a media tarde, cando empezabas a ver impalas, e outra serie de animais que iban por ali, e cando empezabas a oír ruidos, se decía, eso me soa a un elefante, non? Pois te dabas conta, decías, pois sí, claro, eu saí aquí de noite sola. Claro, é que Claro, isto é moi interesante, non? Porque en países como estes, nos que ademais unha das cousas precisamente que atrae a xente para viaxar son estos, non me gusta moito a palabra safari, non? Pero si estos percorridos entre animais salvaxes e demais. pois, Claro, safari, é que, safari, claro, pero que ao perdón, final, quero decir, safari significa viaxe. claro, claro, pero o que pasa é que O sea que, temos a palabra, a temos maldicionada completamente, porque como se ten sí, usado precisamente para outros termos, non? Pero quería decir que, claro, cando chegas a esos lugares, o intruso eres ti. Co cual, ti es o que tes total, que adaptarte ao entorno no que totalmente, estás. totalmente, eu son a que estou invadindo un espacio que non é o meu. Efectivamente, algunha vez estaba tentada de noite, pois, China, a cea era as 7:30 da tarde, non? Estaba tentada e decía, porque nos decía, no, esperad a que vos veñan a buscar. Eu decía, mira, eu vou, se está o comedor aí a 15 metros. Pois en canto baixaba os 3 escalonciños que tiña de madeira para acceder á zona do comedor, xa estaba un señor ali cunha linterna para acompañarme. O sea, había unha, dúas persoas constantemente movéndose por ali, porque eu penso que nos conocen moi ben e deben dicir, estos son uns inconscientes Efectivamente. e se van a meter por aí e pode aparecer, porque non só era que víramos impalas, é que diante xusto da habitación que tiñamos había unhas catiñas de elefante tamaño XXXL, co cual estaban pasando por ali constantemente. Nós non tivemos a sorte de ver ningún, pero sí pudemos escoitalos de noite. Bueno, e E bueno, eso o primeiro día. Bueno, como comezachedes o día seguinte? no, ali hai neste sitio que era un bloque que se chama Sango Safari Camp. Ali estivemos 2 noites, o día empezaba ás 5 da mañá, que te iban a chamar, a pesar que lle decías, no, xa poño o móvil, non, sempre chegaba alguén por ali que sabía decir, buenos días. Entonces, pues, te avisaban para levantar. E aí era cando empezaba o día. Empezaba o día con un desayuno, bueno, despois do aseo persoal, que por certo neste sitio a ducha era ao aire libre, nós nos duchábamos sempre pola noite, porque, digo, despois de todo o pó do camiño e de a metrina, o relé, que todo o que tiñamos botado encima, pois me parecía máis adecuado ducharme de noite que non a primeira hora da mañá, entre outras cousas tamén pola temperatura, claro. Teño que decir, Conchi, que eu xa vin que as duchas eran así porque botando un vistazo precisamente no Instagram dos organizadores da viaxe desta asencia da que me falaches, pois tiñan publicados algúns reels precisamente tiñan un reel fantástico e divertidísimo no que estaban ceando e mentras tanto ao fondo escoitaban a conversa entre dúas hienas. Sí, Foi moi divertido, que eso nos leva sí, perfectamente a entender o que nos estabas contando ti agora, que nos leva a entender por que esa razón de que unha vez que chega a noite que xa non che permiten sair, pero unha cuestión precisamente de seguridade pola túa propia vida, que é unha parte
moi importante. Pola nosa seguridade, claro, non é un capricho, non é un Bueno, capricho. Conchi, Igual que cando terminaba de cear te campoñaban outra vez de volta claro. á tienda, non? Bueno, Conchi, me vas Eu permitir... xa digo, solo falta que me veñan a roupar así Oye, era o que che faltaba, e cantar unha nana, o sea, era o único que faltaba. Conchi, permite un momento, imos a facer unha pausa, porque xa levamos falando casi 15 minutos, Madre mía. por eso, imos a facer unha pequena pausa no comer e falar, e enseguida Vale. seguimos de viaxe por Botswana coa nosa querida Conchi Zúñiga, aquí en Comer e Falar. Os que estedes vendo o vídeo sabedes que temos un problema, o sea, levamos casi 16 minutos de programa e estábamos no primeiro día. Isto é unha barbaridade. Bueno, imos a retomar a conversa, como sabedes, despois da pausa publicitaria no programa de Comer e Fala en Si Radio de Galicia, con nosa querida Conchi. Estamos de volta da publicidade, estamos de volta outra vez, desplazámonos ata África con Conchi Zúñiga, que nos está levando de viaxe por Botswana, e despois xa dese desayuno do primeiro día, desa ducha do primeiro día, contanos un pouquiño, polo menos, algo das aventuras que viviches. Vou a tratar de ser o máis breve posible, vale? Despois do desayuno nos dirixíamos, empezaba pois a ruta para ir ao parque natural que houvese máis próximo. Neste lugar que estivemos, estamos ao lado dun río que se chamaba o río Kwai, vale? Non confundamos co río Kwai de Birmania, da famosa película, vale? El puente sobre el río Kwai, vale? Pois neste era outro diferente. E aquí tuvimos a sorte de, bueno, non vimos unha cantidade excesiva de animais, pero si tuvemos a sorte de ver 3 leopardos, vale? Que son uns dos animais máis buscados en África, pola súa dificultade para velos. Entonces, sí tivemos a sorte de ver 3. De aquí, desta zona, pasamos ao que é o delta do Okavango. O Okavango é un río que nace en Angola, se non me equivoco ahora mesmo. Sí, efectivamente nace en Angola. E se vai desplazando formando diferentes deltas, arroyos e islas. Se di de Okavango que é o río con menos sorte do mundo, porque vai a desembocar a un deserto, o deserto do Kalahari. Normalmente os ríos sempre van, como decía Jorge Manríquez, nuestras vidas son los ríos que van a dar a la mar, ¿no? Pero, en cambio, o Okavango desemboca no deserto do Kalahari. O Okavango, desde o ano 2014, Patrimonio da Humanidade, ocupa máis ou menos, ten unha extensión de uns 15.000 km², e as súas augas, como dixemos, pois van a dar ao mar. O máis curioso aquí, neste lugar, era que os traslados que facíamos para ir a todos os lugares eran en lanchas ou en mokoro. O mokoro é como unha especie de canoa tradicional, que van, pois, si lembrades todos os venecianos, las góndolas venecianas que van perchando con, vale? Pois é algo moi similar a eso, de menor dimensión, de menor tamaño, pero algo moi similar. As zonas aquí, dependendo da época, están máis ou menos inundadas. Na época que fomos nós, había pois menos auga. O lugar onde nos hospedamos estaba todo pois sobre pivotes, non? E unhas vistas espectaculares. O sitio era unha maravilla. Eu recomendo que vaya, chamase Setari Camp. A todo isto do que falo, yo fui pagando religiosamente, vale? Quero dicir que nadie este pensando que estou facendo publicidade de ningún sitio, porque non é así. A cantidade de auga que ten o delta do Okavango supón o 95% da auga de superficie de todo o país. De todo o país? De todo o país, para que vos dedes unha idea da cantidade de auga. Entón, era todos os desplazamentos, pois era eso, lanchas, mocoros, fixemos todo tipo, ali a fauna que ves, sobre todo son cocodrilos, hipopótamos, algún día nos deron un sustiño, non? Pois eso, estábamos nunha zona, nunha lancha e de repente oímos un ruido,
e el lanchero, non sei como chamalo, pois esteve disparado, porque sabedes que os hipopótamos son animais moi territoriais. Sí. E máis, son os animais, despois do mosquito, son os animais que máis mortes causan en África de humanos. De feito, nin os cocodrilos se atreven a enfrentarse a eles. O sea, comparten espacio, pero con moito respeto. Eu conver solamente cando lles dan esas imaxes típicas que lles dan unha sandía e a destrozan cun bocao, xa me chega suficiente. É que te impresiona velos porque aínda que non nos acercábamos demasiado porque non se podía, evidentemente, pero sí impresiona cando empezabas vendo un poquillo da cabeza, logo esas orelliñas pequeniñas que teñen, porque teñen unhas orelliñas pequenas, e de repente abrían a boca e veías esa boca enorme e sí que te impresionaba co ruído que facían ademais cada vez que estaban ali. Como dixemos, o hipopótamo é o rei ali, non hai rei león, aínda que é unha zona donde hai leóns. De feito, parece ser que é unha zona onde son os poucos leóns que hai nadadores, porque claro, como o cabango forma deltas, claro, para pasar dun lado ao outro non lles queda outro remedio que nadar. Entre outras cousas fixemos un paseo nesto en Mocoro, nas canoiñas estas, e vas a través de entre o lado solamente hai vegetación, o teu lado hai vegetación con uns canales moi estreitos, que esos pequenos canales os fan os hipopótamos e os elefantes ao pasar a través deles. Son como os nosos tractores. Exactamente, van abrindo camiños e por aí é despois por onde se desplaza xente. Neste sitio tamén tuven a sorte de poder visitar un pobo que se chama Yao, non sei se o pronuncio ben, que está ali moi cerquiña, e, bueno, pois visitamos o pobo, vimos un pouco a maneira de vida, e tiven a sorte incluso de poder entrar na escola. Me gustaría resaltar isto, porque Botswana está dedicando o 21% do seu Produto Interior Bruto á educación. Buah. 21%, vale? E sí que se notaba porque na zona onde estaban as escolas había como 2 edificios construídos ali, e tamén había outros 2 edificios tipo, pues, unhas casiñas prefabricadas con aire acondicionado, con luz, con todo, donde vivían as 2 mestras que estaban ali. Eu pensaba, vendo do meu punto como docente, decía, é que solamente se te dan algo así, podes vir a traballar aquí. Un sitio tan remoto, o mellor pasas meses sin poder ir a tua casa, e entonces teñen que dar unhas condicións mínimas para vivir. Cando nós fomos non facía frío, pero no verán de ali son 30 e pico grados, non podes estar vivindo nunha chabola e exercer. Despois tamén tiñan unha zona de patio moi chula e comedor, comían ali todos os nenos da zona. Eu estuve con eles, evidentemente non se podían facer fotografías dentro, me decía a profe, é que o temos totalmente prohibido, que si podemos recibir algunha visita e tal, pero non se poden facer fotografías. E, bueno, me resultou moi gratificante porque me parece que, como falamos algunhas veces, a educación é a base dun pobo, non? Serán os futuros médicos, os futuros fontaneiros, os futuros periodistas do país. E se non se dedica diñeiro á educación, nunca un país vai a poder avanzar. Entón, me resultou como moi gratificante. Claro, fíjate, eu non sei, ahora mismo sí que non teño ese dato, non? Pero non sei que porcentaxe do Produto Interior Bruto deste país noso adícase á educación, pero creo que non ten nada que ver con eso, Nada que ver. Podémoslo mirar, eu tampouco, mira, debería haberlo mirado, pero non mirei, pero vamos, nada que ver. Entonces, bueno, eu penso que é un país que sí que pode sair adiante, bueno, ademais, como falamos outro día, 2 millóns de habitantes, son pouca xente, entonces, bueno, pues poden adicar. Todo é gratuito, porque eu pues preguntei e tal, todo é gratuito, incluso
os que van á universidade, cando van á universidade van á capital, a Gabarone, e todo absolutamente non pagan nada. Nin comida, nin roupa, bueno, roupa imagino que sí, pero nin aloxamento, nin libros, nin matrículas, nin nada. Todo absolutamente para o costea o goberno do país. Fíxate que curioso, Conchi, quero facer un fincapé nesta cuestión, non? Aínda que non ten nada que ver en sí coa viaxe, pero toda a imaxe que nos chega normalmente aquí a occidente de países de África, sempre estamos escoitando as noticias que falan dos conflitos que hai en países concretos, sempre se transmite a información que é real, que existe, de lugares dictatoriais donde a vida é complicada, etcétera, etcétera, non? Pero sería interesante que de vez en cando tamén nos contasen que hai países como Botswana que teñen un 21% de Produto Interior Bruto adicado á educación, que a educación, neste caso ademais, é gratuita, incluso universitaria, que é un país no que se pelexa porque a xente teña unha educación, teña unha cultura, bueno, pois pode que non sexa para moitos excepcional isto que estamos contando, pero a min, nestes tempos que vivimos, si mo parece, non? E eu creo que, A mí me reconforta. claro, Me reconforta o ver esas cousas, non? Porque é o que dis tú, sempre temos a idea de África, pois un África pobre, un África onde a xente non estuda e tal, e ver estas cousas, pois a mí me gusta. Que é o que había que facer en todos os países, por suposto. efectivamente. Conchi, quedanos 5 minutos. Non sei que queres Vale, contarnos en estos 5 minutos en 5 ou minutos se te queres conto deixar algo rapidísimo. pendiente. No, mira, che vou a contar en 5 minutos como foi o resto da ruta, e o de comer o deixamos para outro día cando te apetece. Perfecto. E cando as persoas que nos escoitan tamén te apetece. Mira, pois ali tamén estuvemos outras 2 noites, dali fomos ao río, a zona de Kasane, que é outra das cidades importantes do país, que está moi pretiño xa de Zimbabue. Vale? Ali estuvemos no famoso río Chobe, ¿no? Y allí sí que ya es como el Disney World de los animales, ¿no? Xa a primeira tarde que chegamos, bueno, xa empezamos a ver pues, de todo tipo, xirafas, cebras, ñus, búfalos, babuinos, impalas, antílopes, el animal este, el sable, xirafas, leóns. Os safaris os fixemos todos prácticamente 4x4, excepto era en barco. E tamén fixemos unha excursión que chegábamos a un punto de encontro onde se unen os 4 países dos que falamos ao principio, non? Donde se unen Zambia, Zimbabue, Botswana e Namibia. Que tivemos a oportunidade, aparte de ver toda esa cantidad de animais, bueno, pois algo que eu non o vira moito en todos os viaxes que fun a África, sempre vi moitos leóns e tal, pero podemos asistir a unha escena de caza. Como un National Geographic en directo, vamos, non? Entonces, pois, observamos que había un babuino subido a un termitero, os termiteros ali son enormes, gigantes, e estaba o babuino comendo as termitas, porque as termitas moi grandes e estaba metida a manciña por ali comendo. E como a 150 ou 200 metros había un árbol cheo de babuinos, imagino que era da súa familia, non? De repente empezaron a aparecer unha manada de leóns de 14, vale? Con mamá león adelante, papá león sempre queda ao final, queda a parte de atrás para ir recollendo a familia, que nadie se disperse, e o babuino pois tuvo un error de cálculo, non? Sigo comendo termitas, hasta que dixo, bueno, ahora me chega o tempo. Saltou daí, saltou ao montículo onde había pois unha pequena vegetación, e daí empezou a correr raudo, pero xusto nese momento empezaron todos os leóns detrás dele. Chegou á árbore, trepou como 1 metro, pero os leóns son moi rápidos, e un deles agarrou e saiu pitando. Foi unha escena, bueno, é a vida, non?
El mono se come a la termita y el león se come al mono, ¿no? A ver, Tremenda cando menos también. o impactante é vivilo in Moito. situ. En ese momento, porque é moi difícil, é unha escena que un vecino que o mellor, cando se fan os documentales, a veces se tirarán 2 semanas para poder gravar unha escena desas, porque non é fácil ver algo así. Pois sí, tuvemos esa sorte, entre comillas, porque te impactou. Claro. E despois, a mí o que máis me chegou foi, como todos os babuinos que estaban na árbore saltando, comendo, facendo ruido, de repente se pasaron para a parte de arriba das árbores e se fixo o silencio máis absoluto. Total. Os leóns pois quedaron debaixo da árbore como 5 minutos ou máis por ali, dando voltas, e os babuinos arriba. Hasta que os babuinos se marcharon, eles non volveron a baixar. Pero sí que foi unha escena bastante impactante, o ver esos, sí. A vida, tío dixeches, a vida É a vida, real e sí, a vida bueno, salvaxe. unha escena. Claro. Outra das escenas que vimos así tamén bastante tal, pois tamén foi un león que fora, me parece que era un búfalo que había cazado e estaba arrastrando. Conchi, E de aí a semana que ven falamos outra vez, porque nos deixas coa intriga de todo o que viviches aí e mirade todavía o que nos queda por falar. Querida Conchi, grazas por esta segunda etapa en Botswana e a semana que ven imos coa terceira. Algún momento teremos que falar de comer, non? Sí, na terceira. Eso. Na terceira falamos de comer, prometido. Conchi Zúñiga, moitas grazas e a todos vos e a todas vos, grazas por estar aí un día máis. Voltamos a vindeira semana aquí no Comer e Falar. Chao!